podemos abrir sección xa, ¿no? Abrimos sección. Podemos abrir sección intro. Vale. Donas Pues, e cabaleiros, ¿quién le da el intro? aquí e agora comezan os últimos de Filipinas. Vale, Agora yo, sí, joder. yo me voy. Ahora sí. Ahora sí. Ahora sí. Ahora xa Espera. comezou o programa. E por fin un programa que empeza ben, joder. Hai que empezar Aí está, bien. coño. Aí está. Tranquilo, Mira. É que ese é o tema do que vou falar eu. A ver, vamos a ver. Pois veña, vamos falar. Bueno, pero espera un sección segundo, intro, Pedro, estamos en La sección que- intro, tío. Ah, Estamos unha intro. En sección intro, en Sí, plan, claro. un hola, Verdad, ¿qué tal? Ahora vai Claro. Osvaldo e di que como está e depois Claro. pregunta a Veña. É Fede. que eu hoxe vin a Ángel nervioso e transmitiume ese nerviosismo a min, sabes? Pues nada, non pasa nada. Coño, un pouco de respirar, de captar as enerxías do universo que fluean a través de ti, Respira, tío. Pedro. Non lees as noticias, macho. Non lees as noticias que hai fotos aí atravesándonos todo o puto día do universo. Claro. Sí, Veña, pois, Pedro, joder, respira. Tede razón. Capta Respira. esa enerxía, tío. Que respira. Respira. Eu Ahí vou está, poñer ahí está. unha canción para ir respirando. Estás ben, así. Pedro. Venga. Veña, Estou mellor. veña, pois Estou vamos a empezar. Sección intro. Sección intro. Moi boas, que tal? Musiqueo de Marcos Pereiro. Cara, que dalle, que a música mellor estuvo de YouTube e di, ¿qué hacen ustedes? ¿Qué ponen ustedes? ¿Qué es eso? Que están poñendo aí? ¿Qué es eso que está Payaso. sonando de eso de que está sonando de fondo? ¿Qué cojones Ya. es? Es música. Chámalle aí, Es chámalle aí. música. Me cago en. Bueno, entonces, Uf, ¿qué tal é estás? que mira, aquí a xente pregunta, Fran da Lobeira pregunta que estamos bebendo. Pois nada. Nada. No. Nada. Pasa Ben, que empezamos a... Eu hoxe que na marmita. Bueno, pues veña, va. Sección intro. Sección venga, intro. Moi boas, donas, caballeros, amigos e amigas, benvidos aos últimos de Filipinas. Con todos vos, Pedro, esta noite estarán Pedro Brandari. Yes. E tamén está aquí, vou acelerado, Marcos Pereiro. Joder, Pedro, ¿qué tal estás? Estou acelerado, tío. Joder, é que estamos no verán, xa. Eu de ser o equinoccio, o solsticio de verán que me acelera. Pero estamos a 19 de... A 19. Ata mañá non empezou o verán. Ah, bueno, pues por eso quero aproveitar ata o último momento da primavera, sabes? E xa, mira, xa vamos 13 minutos do programa. Isto Pero moi ben, un número máxico, 13, tío, 13 que depois a partir de diversas, cousas da historia meteronlle como un mal número 13, pero é un número que pois os masós lle teñen moitísimo cariño. O número 13 tamén lle teñen ao 3757 e outros números primos. O número primo é un número é un número que ten moitísimo cariño. Bueno, pois me gusta moito que me presentes, hombre, Pedro, que me encanta que te explayes así profesional. E nada, que estou moi contento porque hoxe é un programa moi especial porque non o dixemos ainda ata ahora, pero hoxe é un especial Toriñán. A competir en franja horaria ca galega, que están botando un Wheel of Toriñán, pois, coño, que mellor que dixemos nós, vamos a facer unha cousa de puta madre, vamos a facer un Wheel of Toriñán, porque quen sabe máis de Toriñán neste mundo, non los catro, coño, e a muller, e a muller tamén, pero coño, non sabemos cousas e aquí non nos vamos calar absolutamente nada, ímolo contar aquí gracias a esta plataforma, tanto Facebook como YouTube, para falar de Toriñán. A xente que vai preguntando, que pregunten cousas, coño, que pregunten, que nos va a estar todo, que a nos come o rabo Bill Gates e nos come o rabo Frank Zuckerberg. Se nos queren censurar, que nos censuren, me cago en todo, pero nós vamos falar o que a ciudadanía quere saber, que son cousas de Toriñán, e nós vamos a contar aquí en os últimos de Filipinas, me cago en hasta en todo, e nada, pois eu a verdade que estou moi tranquilo. Pedro está moi acelerado, pero estou tranquilo e con isto non me quería demorar máis e quería presentar a Federico Pérez Rey, tamén, quizáis un dos expertos máis grandes deste planeta en Toriñán, un toriñanista, poderíamos dicir. Pois, que tal, Federico Pérez? Que tal, Marcos Pereiro, que tal, Osvaldo Digó, que tal, Pedro Brandari? Que tal, Estupendamente. A verdade que estou
realmente encantado ahora mismo, porque ahora mismo estáme comendo rabo Bill Gates. Entonces... Mónica. ¿Quién contaba? Joder, sigue, Bill, sigue. Estou encantado, joder, claro, si eu, por Dios, como ben dixo Marcos, son un dos grandes touriñanistas, e hoxe imos dar a roxar. Eu creo que a roxar deberíamos arroxar todo o que puder. Imos a roxar moita luz, que dixo a Condesa de Penosa, hoxe imos aportar moita luz a un gran tema do que moi pouca xente sabe realmente o fondo, non? Que é Xosé Antonio Touriñán, o hombre. Ese gran desconocido, diríamos. Ese desconocido. Pois, imos aló co primeiro tema. Como todo o mundo sabe, Touriñán é un gran aficionado aos meteoritos. Pois, como no. Eso, moita xente non lo sabe, pero é un gran aficionado. A verdade é que sí. Non fai outra cousa máis que estudiar meteoritos. No, pero fora coñas, sabedes que, fixo unha casa, pois ten unha parte da casa no sótano donde ten a súa colección de meteoritos. Meteoritos de moitos. Ten un anaco do meteorito que caeu en 1700, creo que foi 14 ou 13, 1400, cando se decidiu a guerra da independencia. A guerra da independencia española que se decidiu aí a favor dos Borbós ou dos outros, pois sabedes que caeu un meteorito por Barcelona, pois el ten un anaquiño porque ese meteorito foi, que isto é porque ganamos nosotros, no, isto é Sisplau, isto é porque ganan los outros. E Sisplau foi o que le dixeron, Sisplau. Foron os que perderon. Meteoritos se denominan Sisplau. Cando caeu o meteorito dixo Sisplau. Sisplau, e entonces ten a verdade que ten auténticas maravelas. Aí nunha colección é algo desconocido a xente, claro, conoce o seu pelo e esas cousas, pero non saben esta afición. Perdón, que a mellor quería lo dicir ti, Osvaldo, que a mellor tienes este dato. No. De todas formas, que puntualices e que digas esos datos é importante porque nos chegamos ata un punto e tipo de sempre ampliar un pouco máis a información. É que eu creo que é interesante que a xente pois tampouco se quede como a medias, debería de saber ter un pouco... Por exemplo, esta noticia, en día estivemos comentando o outro día, a NASA alerta de que un asteroide dirixese a Terra, non? E que a fin do mundo vai chegar o día 21, é dicir, este domingo, según o calendario xuliano, é dicir que de Julia, que a fecha que coincide ca dos mayas, sabes que os mayas dicían que era o 12 de decembro do 2012, unha cousa así. Pero aí equivocaronse porque o juliano coincide con este domingo. E entonces gustaríame pero o calendario juliano xa fai que non se usa, non? Hombre, o calendario juliano é... Porque agora usamos o gregoriano, Gregoriano. Nos usamos o gregoriano. Sí, nos usamos o gregoriano. Pasa que o juliano era outro que había. E isto é real. Os rusos usan o juliano. Pois entonces, falando de Rusia... Pasa que se adaptanse usan un oso, pero os julianos... Os rusos usan o juliano, hai uns días de diferencia, tampouco é un puto desfase, sabes? Eso non falamos cando falamos de Rasputín, pero tamén estaba ben. Interesante. Este foi un meteorito que caeu en Rusia. Mirade o meteorito que caeu en Rusia. Vou facer unha pregunta. Estas son as imaxes, a ver se temos os vídeos dese meteorito que caeu en Rusia. E me gustaría que me digades, segundo as imaxes que estamos vendo ahora. El cielo azul de Chelyabinsk, en el centro de Rusia, se iluminó cuando una luz incandescente apareció de la nada a las 9:26 de la mañana, en plena hora de actividad. Desde un vehículo en movimiento quedó registrado el paso y la posterior caída del meteorito. Esta cámara de seguridad también logró apreciarlo. La música sí. Otra cámara nacional también lo captó. No, está. O Vinicius está no medio. En este salón de clases también sintieron el estruendo. Ahí va.
La caída del meteorito oscureció por algunos segundos las calles de la ciudad. Se calcula que cerca de 1000 personas resultaron heridas tras la caída del meteorito, que reventó los vidrios de casas y edificios. Al momento no se registran personas muertas. Vaya acento... Teñen un acento ruso muy particular, Vaya hostia. El meteorito destruyó todas las paredes. A ver si consigo enlazar. Ven, canto... Vaya hostia. A ver, a fin do mundo este fin de semana. Sí. Entonces, Por eso estuvo acelerado, joder. claro. Entonces, cal é o vosso propósito? Que o que faríades se o fin do mundo se acabara este domingo? Eu quero que vexades un vídeo que para min é o meu ídolo, o sea, sería a persoa que eu seguiría a partir, sabendo que o domingo acaba o mundo, este sería o meu ídolo. Adelante, vídeo. Heroína y cocaína. Fumada. Claro, un par de micras. Esto es la gotita. Esto es la gotita que hace una mezclita, ¿sabes? Pero ya no hay. Y esto es cocaína con heroína. Por cierto, muy buena. Cuando el programa le caiga, métele un vídeo de yo. Es que ahora mismo... ¿Eso qué sensación te hace? Mira, la droga está conceptuada socialmente muy mal. Pero la droga es... ¿Qué te voy a decir? La auténtica salud, bienestar, alegría. Pero él es... ¿Te pierdes? No pruebes. ¿Tienes un par? Yo seguro que lo conozco. Tiene un montón. Yo vivo ahí y yo sé lo que es. Hay cinco derechos universales que son innegables a la raza humana. Uno es la vivienda, otro es la ropa, otra es la dignidad y el fin, los dos se me olvidan. ¿Y sabes quién vende, quién no vende? ¿Y a ti qué te parece, guapo? Muy mal. Sí, pero da mucho dinerito, ¿no? Eso es lo malo, que da dinero. Eso es lo malo. Adiós. Que vaya bien, chicos. ¿Cuánto te queda para salir ya definitivamente? Mira, para salir definitivamente me queda junio, julio, agosto, septiembre, en octubre del año que viene. Y el director se llama Matías. Yo, lo digo. Eres un maricón. Encantada de conocerte, Ramón. Tengo negado de la plata. No pasa nada. Que vaya bien. Vale, ¿a dónde vais? ¿Hacia dónde vais? Vamos a seguir trabajando. Está lleno de barro. Hay gente muy peligrosa. No se preocupe. Heroína y cocaína. Ramón. Claro, un par de micras. Sí, señor. Oh, qué maravilla. Pues hasta aquí mi lección. Sigo más calladito. Pero la verdad é que... A pregunta que eu quero dicir. Veña, e responde rápido, porque así vamos con tempo. Que é o que faríades se caer un meteorito domingo e se acabar o mundo? Que é o que diredes? Sabendo eso, o primeiro que faríades, o único que queríades facer, sería isto. Pois, non sei quen contesta. Contesto eu porque vou acelerado e sabendo que o mundo acaba o domingo, pois é moito máis. Entón eu, se o mundo acaba o domingo, mañán teño que ir a apañar as patacas, porque senón pérdense. Ainda non estarán moi grandes, pero é mellor collelas que non deixalas aí. Xa, non vas deixar as patacas aí e que as leve, quen sabe. Non, hai que collelas e comelas. Mañá vamos coller e o sábado facemos unha festa de patacas. Vale, moi ben. Pataca Pode brava. ser tamén que te apuntaras a unha plataforma destas que te dan un mes gratis e chupas 2 días polo morro tamén. Tamén. Para ver todas as películas, claro. Por exemplo. Ou Incluso verme aproveitar mañán e ver un capítulo especial de Wheel of Turiñán. Por exemplo. Eso sería moi boa cousa. Ver a temporada completa, quizás, ¿no? Quizás. Di Fede? Eu, se se acabara o mundo, pois mataría a Galloso e presentaría a Duarte.
Sí, solo para saber o que se siente, quero dicir, porque teño estado por ali e tal, naquele palco, pero non é o mismo estar de farandulilla, de ali, de chatarrero, que estar ali presentándolo. Eso só lo pode saber, de verdad. Gustaríame moito meterme ali na piel de Galloso e tal, estirala un pouco. Bueno, eso que me gustaría presentar lugar. Sí. Moi ben. Pois ata aquí o meu eu, tema. A Marcos, pois, perdoa. eu sabendo que se acaba o mundo, non? Pois eu sabendo que Touriñán, pois que é un gran amante dos meteoritos, sabría perfectamente que estaría completamente jodido. El pensaría, hostia, unha das cousas que máis me gusta no mundo é o que vai destruir este precioso planeta, non? E eu, sabendo isto, eu collería agora o coche, iría á súa casa, timbraría, sei que el me abriría cunha bata de cuadros e cunha botella de whisky. Seguramente el nunca bebe whisky, pero sei que como estaría jodido, tería cunha botella de whisky e eu iría: Touriñán, tes que levantar ese teléfono, chamar ao presidente dos Estados Unidos e pedirlle unha nave espacial. E entonces, seguramente que el pois diría: me cago en la puta leche. E seguramente que el iría alí, chamaría, descolgaría o teléfono e diríalle: hello, I am Touriñán, you love Touriñán, Mr. Trump? E Trump diríalle: yes, I love Touriñán. Armagedón. De coets, de Touriñán, o cois vive ti, fillo de puta. E seguramente el montaría unha nave espacial e mandaría todo canto puto cohete hai e Touriñán seguramente salvaría este planeta dunha catástrofe. Seguramente, estou completamente convencido. O sea, eso sería o que faría eu. No fondo eu sería o que salvaría a humanidade, pero, coño, me cago en 10. Oye, que días tan bonitos os nosos últimos días na Terra, verdad? Sí, a verdade que sí. Serían preciosos todos. Yonkis, patacas, lugar e... Safe. Para esta semana a ver se lleva. Tedes que perdonar que eu non sei inglés, pero Touriñán seguramente que lle diría: yes, me cago en... Yes, me cago en Dios. Yes, me cago en Dios. Bueno, pero pois eu xa matei a sección. Sí, eu seguindo, que me gustou moito a opción de Fede, pero eu faría un 2x1. Eu metería tamén a Piñeiro e presentaría Bamboleo. Por probar. A verdade que, pero pois non é mala opción, porque Bamboleo está moi de puta madre, Sí, entón... Joder, ten aí as súas seccións, ten concursito, ten tal... Está ben. E máis, incluso faría algo o domingo, porque o domingo a que hora chega o meteorito? Non se sabe. De madrugada, domingo por de madrugada. Domingo por lunes. Tirando o domingo, do sábado por domingo. Perdón. Porque me gustaría incluso facer un supermartes. É dicir, acabar o mundo cun supermartes. E chamar a Tilano, por exemplo. Pois estaría de puta madre, estaría ben ambientado, ademais. Había que facer unha ouija aí. Aparte, que digas eso ca bandeira de nunca máis detrás está guai. Bueno, pois aí vos lo deixo, pero nada, imos rápido, porque isto non pode parar. Imos ca pregunta galaica desta semana, a ver si eu transmitina ao grupo e a ver si Moncho a transmitiu ben correctamente. Nada, sabedes que son eleccións o 12 de xullo, non vale de nada porque vai acabar o mundo domingo, pero bueno, no suposto de que o meteorito se desviara e houbera eleccións o 12 de xullo, a vos quen vos gustaría que fora o presidente de Galicia? Pero non dos que se presentan ou das que se presentan, non. Vos, como nas
cando se facía a elección de delegado de clase, que tú escollías a que máis te gustaba. Vos se puderes escoller a quen poñeríades aí de presidente ou presidenta da Xunta de Galicia. Home, eu teño clarísimo, creo que os meus compañeros tamén, pero bueno, está moi claro. Está moi claro. Por favor, Marcos, ejerce de portavoz de todos. Marcos. Non sei, pero eu creo que é o que debería de ser o presidente da Xunta de Galicia. Pero vamos, sin dudalo, debería ser Touriñán, o sea, sin duda, porque creo que non hai nadie que unifique tanto como él. Joder, é un puto experto facendo festas, que iso é o que interesa tamén aquí en Galicia, é unha persona de consenso, unha persona que podría traballar polo país perfectamente. Eu non digo que os que estén agora, pois que non estén mal, sabes? Pero, coño, Touriñán non hai puto color. Ti imagínate os tonechos gobernando Galicia. Me cago en Dios. Eso non pode ser. Pero Touriñán, tío, aí, joder, aí, un porte... Sabes, un señor que sabe falar castellano, tío, que pode ir a Madrid a pelear polo noso. Efectivamente. Imagínate a Touriñán de presidente da Xunta de Galicia sendo invitado ao Land Rover. O sea, eso sería increíble. Eso pode destruir todo. Eso pode... Nunca visto, ¿no? Ti imagínate, pero eso sería criminal. Pero claro, ti facer... Eu creo que non habría presidente mellor. O sea... Totalmente... Foi presidente, aparte vai lanzado, porque ele foi presidente da Asociación de Veciños de Castelo de Porte, o sea, eso foi presidente en varios anos, e eu vino traballar aí, e a verdade é que a capacidade de liderado, de liderazgo, eso non... Eso... Liderazgo. Liderazgo. Por aquí polo chat... Por aquí polo chat dan unha idea, din que estaría moi ben mucha de presidenta. Sí, hombre, para eventos, eu creo que Touriñán, conocendo, para o día a día, pois sería él, pero pos domingos, en vez de ir a misa, non é moito de ir a misa, pero os domingos, como fan os políticos, que poñen ese pantalonciño de chino, camisita de cuadros e así, de sport, pois eu creo que Touriñán iría de mucha os domingos, por aí, a dar unhas charlas e podría ser de eso ou de Son Goku ou dos personajes del, o sea, a domingo, dos personajes que fai el, pois a verdade que estaría moi ben. Moi ben, bueno, el xa gobernou Tourilandia, entón ten experiencia. Xa foi o rei de Tourilandia. Sí, a verdade que foi un pequeno experimento e, bueno, funcionou ben. Do que me acordo de Tourilandia, Fede, non sei se, Marcos, non sei se vos acordades, de cando facías de Pitbull. Fede. La gloria en Tourilandia. Aquel audiolibro que sacara, Perrea y Colorea. De Pitbull. Pois había que facer un featuring Pitbull los tristes. You know. Pasa que Pitbull está como desaparecido, ¿no? Está de capa caída. No, de capa caída non creo que este moito, ¿no? Pero joder, é un tipo que sonaba... Sí, espera, déxame buscar aquí a ver cal é o último tema de Pitbull, pero... Dá a impresión de que houve como unha especie de pandemia tipo... Bueno, aquí hai fans de Touriñán moi acérrimos. De feito, Fran da Lobeira reivindica que se recupere a Ramón Regouce para os faladoiros políticos de pola mañán. A verdade é que sí, tío, eso deberían de retomarlo, sí. No, estaba moi ben, eso a mí me gustaba moito. Ben, pois eu, en todo caso, que non poderá ser Touriñán, presidente da Xunta, a miña opción é Chani, que fora Chani o presidente da Xunta, porque aportaría moita información e aparte as roldas de prensa serían, verías as roldas de prensa, en definitiva. Sí, serían cortas, ademais, non serían así unha cousa de... Iría o grano. Cortas en tempo tamén, sí. Pues sería bonito, sí. A mí me gustaría muitísimo, para mí é un personaxe que adoro e que me encantaría que fora presidente. Seguramente teña esa
por lo menos transmite esa humanidade, non? Aquí, sin embargo, Laura Blue di que Chani debería ser conselleiro de Cultura. Pero xa é, non? Xa. Bueno, tamén é certo. Aí está tú, e del audiovisual. Eu creo que Chani en Ciudadanos, cuidadito. Dá o perfil. Tío, es en Ciudadanos. Non sei, agora está dormindo e tal, pero ellos de comentar mañá por mañá, que sí que vivindo aquí na casa, o filho de puta non ha marchado, acabou a pandemia, pero si seguí. Pero bueno, sí, está ben. Outro no caso de que Tourillán e Chani non puidesen ser, cuidadito co Xabarín Club. Tamén. Tamén. É unha boa opción, sí. Unha opción de consenso. Despois de follarse a Isabel Pantoja, de ter a Paquirrín como fillo, creo que se merece, ten ganado o apulso, ten a campaña feita para ser presidente da Xunta. Na finca ten ganado a barrer. Res de res. Pero... Pois eu vou dar un toque diferente, porque vexo que os tres tedes candidatos homes, e eu penso que o goberno da Xunta ten que estar, por fin, dunha vez por todas, en mans dunha muller. Entón, eu penso que unha boa presidenta sería Pili Pampín. Eu penso que podría encarnar, unha presidencia moi boa. Dá alegría, e tamén sabe decir as cousas serias. Cando iba a Luar e facía esa sección de chorar, tamén chegaba aquí a pataca, Porque é o que ten que ter un líder, ten que estar as boas e as armaduras. Aí falaste. Algo importante, que xa ten as siglas feitas no seu propio nome. Efectivamente. Hai moito que matarse aí. É máis, o nome e apelidos ou apelido solo. Pampín, Pili Pampín, vamos, seguinte, todo. Sí. Vaya consello de ministros nos quedou. Moi mal. Hostia. Sería guai, unha xuntanza entre Chani, o Xabarín, Touriñán e Pili Pampín. Sí, señor. Parece xurado de recanteiras. Que Manuel de Andrade, cuidado, tamén sería un gran presidente da Xunta. Sempre queda aí como familiar do Xabarín. Depois sempre hai os que poden ser os asesores e os concelleiros, os conselleiros, pero eu creo que xa o vexo máis en algo así, non? Como un portavoz. Eu axe de asesor, si que vería secretario xeral, Cañita Brava, sí que me gustaría bastante. De economía. Me debes 6.000 pesetas. Joder. Tojeiro tamén estaría ben. Pero de Gadis, non? De Gadis. Pero de Gadis, claro. Efectivamente. Bueno, pois xa temos o goberno formado. Aí estamos. Que Deus reparta sorte, que pena que se acabe o mundo o día este domingo, non podíamos ver estas cousas. Pero bueno. Pois que curioso, non? Que curioso estes temas que estamos tocando, dixo Osby agora que Deus reparta sorte, estáse acabando o mundo, pois encaixa perfectamente, o sea, parece que foi Dios, nunca mellor dito, está o rego feito para o vídeo que vos quero introducir agora mesmo. Levamos unhas semanas así bastante intensas co tema demoníaco, diabólico, non? Empezou Miguel Bosé, que foi o primer don diablo que houve en España, despois continuou o cardenal Cañizares, que cantaba, pero canta menos que seu sobrinho, o Porteiro. E agora continúa o presidente, o director, ou non sei que, da Universidade Católica de Murcia, a UCAM. Cuidado ca UCAM. É o que pon nas portas cando hai un can que se ladra moito. Cuidado ca UCAM.
Existe un vídeo que a mí me tocou o corazón, porque, bueno, es un filme do maligno, non? De Satán. Claro, en cada generación. Belcebú, claro, Lucifer, Azrael era o gato de os pitufos de Azrael. Pero, bueno, sí, todos conocemos. El ángel caído. Mefistófeles, el ángel caído, el ángel nieto, non? Despois de cada o público está vendo xa o vídeo, pues, bueno, aí ofendes o chaval. O público só empezou a ver, non sei por qué. Pero porque... E a ver se vemos nós. Ahora deixo de ver, non sei. Temos vídeo? Sí, temos no sé. vídeo? No temos, eu creo que xa o metieron aí. Igual, pero non, pero saliu moi pouquiño, Saliu moi pouquiño, que era... Saliu 10 segundos, nada máis. Bueno, pero lo va entero, Es decir, es como hay que meter la puntita para que después entre todo. El anticristo. Ahora sí. Con gran poder, queriendo usurpar el nombre de Dios. Miedo habrá el mal. Miedo a causar daño a otros. Pero no miedo a hacer el bien. Nunca el mal triunfará sobre el bien. Jamás. No puede. Las tinieblas no pueden sobre la luz. Nunca podrán. Porque ya en la Olimpiada de Londres se anuncia el coronavirus. Aquellas imágenes de los féretros. Ya entonces, ¿por qué Bill Gates, Soros, anuncian hace años que se averiaba el coronavirus? ¿Cómo ha venido esto? ¿Con qué motivo? Y quieren también controlarnos cuando se encuentre la vacuna con un chis cada uno de nosotros para controlar nuestra libertad. ¿Qué se han querido? Esclavos y servidores de Satanás. No les tengas miedo. Con un chi. Nos controlan con un chi. Torrente. Ten cuidado con el chi. Mira, o cabrón sácalle unha S a Soros e métella a Chip. Soros e Chis. Pero este señor é o presidente da Comunidade de Murcia, non? Da Universidade Católica de Murcia, a UCAM, non sabes? Que había o equipo de baloncesto de Murcia, era UCAM. Este é o presidente da universidade. Unha puñetera maravilla, tío. De Murcia. A verdade é que... Isto lévanos un pouco, non? O tema que estamos tratando hoxe de Willow Touriñán, non? Un tipo tocado coa gracia divina, pero, a súa vez, un tipo que ten un chis dentro do seu corpo que é o que o fai o ser, especial, ser candidato a presidente da Xunta, un tipo que trascende, que vai máis alado do divino e do humano, ten un chis, Touriñán ten un chis, a xente non o sabe, de feito ten unha cacha dereita, bueno, para nada diabólico, non? Ele ten un chis, benigno, non? Neste caso, bueno, que o fai tan especial tan bo cómico. De todas formas, este señor é presidente da Universidade, non? Murcia. Cantos casos de contagio tuvo Murcia? Era unha das que tiña moi pouquiños, non? Cando estaba todo este tema... foi, sobre todo, ao principio, tiveron así bastantes con xente que veo á playa, non? O sea, eses primeiros días, pero que automáticamente pecharon todo eso e dixeron, mira, aquí os quedáis. E aí goberna Vox, non? Non é Vox en Murcia. Eu creo que é unha coalición. Ben, creo que o meteorito vai caer por Murcia, me parece. É que estaba comprobando por aquí. Esos son os datos que nos chegan ahora mesmo. Atención, pon atención. Atención, perro. Ben, pois... Cuidado co can. No, pois este tipo, pois a verdade é que, bueno, a mí me gustaría que fose un chiste, pero non é un loco que está aí, que están metendo mierda e
están falando de ciencia ficción, como é prácticamente do que falan todos estos, non? E bueno, pois ala eles están instalados aí nesas cúpulas de poder, son eles realmente o peligro, eles son Satanás. Pasa que Satanás é tan poderoso que incluso os cega-os ante esta evidencia que eles son o mesmo Satanás. Pero bueno, arderán con él ali. E nada, pois nada, pois Hostia, que serio te pos, Marcos. Sí, porque son xente Estou totalmente de acordo. Son xente impresentable que a verdade é que eu estou cansado de como no, es que hai que respetarlos, no, hai que respetarlos, no. Esa xente fixo moito daño e está facendo moito daño con ese tipo de comentarios. E entonces, pois, me dá igual. A min, que un señor que traballa nunha parroquia e traballa en Cáritas, para min ten todo o puto respeto do mundo. Pero un impresentable como este que vai cunha corbata que vale máis que todo o que gana toda esa peña, venga, vete a tomar por el culo, punto. E así eu digo e xa está. Moi ben dito. Decía outro día, por esta línea, Jorge Fernández Díaz, ex-ministro con Rajoy, decía que o Papa Bieito XVI, Ratzinger Z, dixéralle que Dios lle transmitira directamente que o demo quería atacar a España bueno, despiadadamente, non? Porque o demo estaba detrás de todo o movimento independentista. Sí, y que atacaba, y que el diablo ataca a los buenos. Ataca a los buenos, a los mejores. El diablo ataca a los mejores, Jorge Fernández Díaz. Por eso quiere atacar a España. Claro, ante las cosas que facer ese señoriño como para ver atacar a España. Estou imaginando ao Satán nos roba. Satán nos roba. Satán nos sube aos coches e monta manifestación. Pero que mierda. Eso é, pero bueno. Vamos a ver, ese señor doulle unha condecoración a má distinción máis alta, creo que hai no exército, non sei cal unha destas, que lle dou a Virgen de non sei onde. E ben merecida que te quedou, joder. E non digo que non, coño, pero eu non vin a Virgen facendo un control de alcoholemia por aí, non vin a Virgen facendo... Non a viches facendo un control de alcoholemia, pero fixo un descenso do río Sargo outro día de puta madre. É que, joder, eu non sei. Despois, ao chegar abaixo, o conselleiro de Cultura, Román, o de Garín, fixolle un George Floyd. Foi poñerlle a perna no pescociño a pobre da Virgen. É unha foto espectacular. Bueno, pasa para pedirlo. Está todo, tío, está todo hiper documentado. Está todo increíble, Bueno, así aplauden a Marcos, Marcos se puso serio e a xente está aplaudindo. Póñome serio, hombre, sempre di, es que sempre haces de reír. Venga, hombre, pues sí, claro que sí, porque para ver estos impresentables, pues, que en teoría fano como, mira, que elocuente soy. Eres un gilipollas. Imbécil. Pero bueno, así, xa está. Bueno, non te enfades, Marcos. Non te enfades, joder. Non te enfades que... Claro, non debería. Non é especial como é a López Uriñán. Porque eu creo que estamos facendo un flaco favor a Toriñán cando este programa vai sobre el, tío. We Love Toriñán, aquí, os últimos de Filipinas, falar de esto e que teñamos que... Joder. Que te quede mal que podría, eu tamén, mira, lanzo aquí unha pedra, unha idea, unha idea, lanzo unha idea, a beatificación de Touriñán, non? Sí, hombre. Sí. Igual, pues, porque o da presidencia é algo temporal. Sí, pero es 20 anos como Fraga, pero outro pode ser. Pero coño, que te fagan santo, home, non é para toda a vida, pero é para sempre, E onde hai que apuntarse? Como apuntas esas cousas? Hai un change, faz un change.org e pues quiero que Touriñán sea santo e ya firmas. Es que hai que mirar si queda un día libre e aí se miran, pues coño. San Juan, que este ano non se pode celebrar San Juan, pois mira, o 24 de junio.
Hai varias vacantes, sí. A mellor dinche, pois, joder, pois o día San Juan non estará libre, pero, coño, a mellor o 7 ou 8 de febreiro pode estar libre. Non hai un santo aí. E entonces din, pois, coño, Toriñán, pois venga, poñemos ese santo Toriñán e xa está. San Jonathan non acababa de verse no santoral. E dixo, eu calquer día quítome. Entonces, pois mira, queda aí un hueco, un vacío legal. Porque a mellor pois está hasta San Jonathan, tío, non está vendendo a mellor figuritas e eu creo que a figurita. San Jonathan creo que pediu a portabilidade, me parece. Creo que se quere pasar po el di, eu quero estar na iglesia protestante, tío, que non hai santos, coño, eu quero ir para aí, diría San Jonathan eso. Ali non hai santos, vou para ali. E xa está. Pero por que protestante? ¡Me cago en Dios! ¿Por qué vais? Siguiente, por favor. Sí, hola, soy San Kevin. San Kevin y tamén, o sea, pois un calquera de esos días. Ay, qué bueno. Bueno, Marcos, contanos. Pois nada, abrimos sección de historia, ¿no? Abrimos sección. Hostia, non se está escoitando a música, tío, creo, ¿no? No. Ya, pues me cago en la leche. Pues venga, vamos a poner algo de música, tío, que sempre... Ai, claro, que me estaba buscando antes unha canción de Pitbull e aí quedou a cousa. Eu creo que Touriñán debería sacar unha canción tamén. Xa ten varias. Xa ten varias. Na Casa da Conexa hai un disco editado. Un disco editado, Sí. Bueno, pues nada, abrimos a sección de historia e así como pues, supoño que non colla nadie de sorpresa que íbamos falar quizás dun dos personajes históricos máis importantes do que ven sendo, bueno, pues de prácticamente toda a historia de Galicia, ¿no? Gustaríame falar hoxe, aproveitando, xa que o especial We Love Toriñán, gustaríame facer unha sección hoxe falando única e exclusivamente de Toriñán. Bueno, como sabedes, Toriñán naceu o 16 de marzo, o 16 de marzo de 1980, pero eso non é verdad. El realmente puxo esa data no seu carnet de identidade pois por figurar, porque é un home que transcende as épocas, é un tipo que bueno, debe de hablar aquí, prácticamente ele é un extraterrestre, non é, digo extraterrestre como metáfora, non é un tipo extraordinario fora deste planeta. Este planeta faiselle pequeno e eu teño incluso a sospeita de que é un viaxeiro no tempo, non? Que veo, ele está viaxando de aquí para lá e, bueno, isto puta hostia. Entonces, pues, bueno, todos conocemos esta trayectoria del, ¿no? Pois tanto eso, pois co de Mucha Inucha, co de todo isto, co dos tonechos, pero o dos tonechos a xente non sabe que realmente ele foi o inventor de todo eso. Ele iba a ser o alto dos tonechos, para que non lle facía moita gracia de ter que levar os calcetis por riba do que o pijama e dixo, tío, que o faga outro, tío. Isto a mí... E entonces, pues, entre outras cousas, claro, él bebía de fontes, pues, como eran pues, de Farruco, do Xestal, ¿no? Todo esto, pero realmente él era amigo do Xestal xa, e él escribía os chistes do Xestal, escribiu Xosel e conoceu o Xestal porque, bueno, Xestal que sabía del, porque sabía que Toriñán foi o que falou con Antón Vilar Ponte no ano 1919 1916 falou das Irmandades da Fala, falou xa con Antón Vilar Ponte, porque Antón Vilar Ponte él non quería escribir o artigo para a Voz de Galicia sobre el nacionalismo galego, non quería, e dixolle Toriñán, non te eres gilipollas, o que te fixen a ti? Escribe un puto artículo, tío, que me leva rompendo a cabeza, tío, aquí no bar, día sí, día no, co rollo do puto nacionalismo galego, e me estás contando que ti non vas a escribir desto. Me cago en Dios, que conocín na outra época, conocín a Ana Pontón e é unha tía extraordinaria, me cago en todo. Escribe eso, joder. Escribe eso, joder. E dixo Antón Vilar Ponte, Toriñán, eu por ti. I love you. I love Toriñán.
E ademais, se ti descomposa a palabra nacionalismo galego, que é ese primer artigo, se ti vas, sáleche I love Toriñán. Pero, no, que Touriñán foi... Pero Toriñán non é que... Toriñán non é que non vende aí. É que, é máis, meses do inverno fríos, que eu amo a todo amar, meses dos fartos ríos e o doce amor do lar. Fartos. Esto escribiu no Rosalía de Castro, pero é que aquí se ve claramente a man de Toriñán, tío, porque isto solamente se te pode ocurrir a él. Isto é unha puta genialidade, tío, e Rosalía de Castro, eu entendo. Aí quería chegar eu. É que se ve aí perfectamente, porque meses do inverno, o sea, Tori non hai cousa que máis lle guste que o inverno, o sea, é que te apasiona o inverno, pero cando di meses dos fartos ríos, tío, é que aquí está todo. Aquí está todo, porque é un puto amante, tío, de ir a pescar o río, é un troiteiro, pero extraordinario. O que implantou dos decors societarios foi el, Foi el, tío, que dixo, protégedeme isto, tío, protégedeme isto, que non este a xente pescando aí todos os días, tío, facede unhas licencias, joder, facede unhas licencias e foi el, pero bueno, xa moito máis atrás. Moito máis atrás, porque... Eu creo que é o momento de desvelar que o heterónimo Manuel Murguía é que isto é un pseudónimo máis. É o pseudónimo dele. Xosé Antonio Touriñán para, porque, bueno, realmente foi el quen se papou. Foi un invento, porque o seu amigo David Perdomo, mira, ti posa a cara para salir nas fotos, aquí con Rosalía de Castro, pero, tío, as ideas teño as eu. E aí, puxo a Perdomo, ali con Rosalía de Castro, levo no tal, e aí está. Pero Manuel Murguía, é dicir, todo o que está escrito e o que pero todo... que incluso antes, porque vos agora sabedes que Touriñán fixo a serie esta justo antes de Cristo, que facía de romano, pero por que era? Porque el foi quen convenceu aos romanos que o tema de ocupar Galicia fora algo pacífico, que non houbera así moita gresca. A ver, levadio con calma, e por eso nos deixamos colonizar tamén, porque el mediou. El estuvo mediando aí entre os castresos e... De feito, cando iba Xesús cos apóstoles buscando unha parrillada, non sabían onde cenar, ele estaba por ali, e preguntaron, oye, para comer por ali, hai un sitio diante, pero teña cuidado porque aí clavan a Cristo. Meteronse igual. Quen, se non é Toriñán, pode dicir eso, tío? E sí, e bueno, e cando Pardo de Cela. Home, Pardo de Cela, con Valle-Inclán. No, Pardo de Cela o Mariscal de aí, e entonces el foi falar cos Reyes Católicos e dixo, como que cortarlle a cabeza de que? Que cortarlle a cabeza de... E dixo, no, joder, é que... Hostia, é que Cristo, que armou o Pardo de Cela, que miren que jaleo que me queren facer un impeachment, dixo Isabel la Católica. Un impeachment. E dixo Toriñán, bueno, xa me encargo eu, para que tiña outras cousas que atender naquele momento. Eso quizáis poida ser o único que se lle poida achacar a Toriñán, que non puido chegar a solucionar o de Pardo de Cela, pero coño, que grandes historias se escribiron gracias a eso, que realmente as escribiu el documentou isto, non? Tamén ten a súa faceta de cronista, non? Ten os séculos escuros aproveitounos realmente para viaxar, non? Para conocer o mundo, para saber, para entender mellor no lugar onde vive, non? Comenta Touriñán polo chat se podemos volver a empezar. Sí. Pero a ver, tamén é importante, a xente non sabe, moitas veces que, por exemplo, cando chegamos á Lúa, baixou Armstrong baixou, pero o que quedou ali, o que quedou na nave, que é máis importante, porque tú vas á Lúa, quen abre por dentro, baixa ti, bueno, e eu quedo dentro, quen quedou? Touriñán, claro, porque ele tamén é
el tamén se sabe poñerse e sabe decir, mira, pois vai. Joder, porque ti xa sabes como son os Armstrong, tío, son uns tipos e el controlando desde a nave espacial seguro, dicindo a ver si vai poñer un marco. Un poquito de orden, a ver, un poquito de orden. Si entra Touriñán, que entre con esta foto, por favor. Que entre con esta foto que estoy aquí, por favor. Y ya me callo. Es el principio de Touriñán. Porque son un dúo fantástico. Lo que he vivido ahora mismo lo habéis vivido vosotros también. Sí. Pensé que eran as caras de Batman. Sí. Bueno, pero é eso, o sea, é un personaje que transcende a todas as épocas, non? Ahora mismo, pois é o que dicíamos, está a xente, pois que, joder, tal, pero realmente estas cousas a mellor non se sabían, non sabían todo isto. Bueno, e a ver, e é unha figura internacional. E outro, o que vai con el, que fai? Non fai máis que chupar cámara con el. O pequeno é que vai a rebufo. Por eso vai a rebufo todo o sea, joder, pero xa o levou, o sea, cando era o rollo todo de Rosalía de Castro, xa o levou aí, o sea, eso que lle dou moitas oportunidades, pero o pequeno non. Como era? Víctor Fábregas, non? Sí, Víctor. Non, unha cousa lamentable, o sea, un parásito, que isto contanos moi ben o cinema asiático, non? Unha película Parásitos, que é un típico chuparroda que ir facendo a puta goma, claro, con frasetillas, papá, macho, pasa de todo, tío, E non foi o único, non foi o único, porque tamén houve outro que facían un dúo como era Curtis e Teixeiro, que tamén eso estivo moi ben. Había un que era calvo que non, vamos, tamén estaba ali de figurante, vamos. E outro non tiña un pelo de tonto, porque era outros espabiladetes, claro. O chupar non ten cancelas. Pois sí, pois isto non sei se arroxamos luz sobre o que queríamos falar, non? Pero eu quería preguntar, porque teño unha dúbida, porque aparte estou investigando que Touriñán é un gran amante das serpes. Sí, é un grandísimo amante das serpes, ten un par de terrarios na casa e, bueno, ten de todo, ten de boas, ten despois de xoguete tamén destas, porque como é amante das serpes, ten pois o que son víboras de todas as especies, ten prácticamente de todos os países, ten víboras de todos os países, ten mambas, cobras mambas, mambas negras, mamma mía, e ten de todo, ten anacondas, bueno, anaconda non, isto xa era para, pero ten un terrario, creo que son 20 serpes, unha cousa así. Mamba, iño, tren, ya va que no había. Mambalinas. Ai, moi ben. É un herpetólogo, que se chama non? Sí, viperólogo, non sei como se chama. Sí. Bueno, de feito ten tantas que a mitad utilizas cando vai pescar de miñocas, que a veces hasta se confunde. Desa afición túa pola pesca. Sí. Aí, viaxar no tempo, un pouco tamén, a mellor despistas non tan na época na que estás, como viaxero no tempo, vamos, todos os puntos da historia que importantes. Touriñán estivo aí, como reflejaches. Bueno, non contei que el foi o que convenceu os suevos para que viñeran a Galicia, El sabía que había un pueblo por aí errante, por aí polo Imperio Romano, e dixo... Dixolle, non hai suevos, me cago en tal. Vide pa aquí, pa Galicia, e veña. E viñeron aquí estiveron. Primeiro reino de Europa. Suevos. A primeira moneda que se acuña no que era o Imperio Romano, que foi aquí, en Galicia. E tiña a cara de Touriñán. Sí. Por un lado, por la outra, tiña a do único suevo que queda ahora, que é Pepo Suevo. Tamén outro gran viaxeiro do tempo. Outro. E bueno, eu creo que despois tamén non solamente viaxou o pasado, viaxou o futuro, e por eso nos trae estas cousas maravillosas, ¿no? Que nos trae, que nos alegra todos os xoves a noite no programa Wilriñán. Traenos esas cousas do futuro e... Bueno, isto pódese desvelar, pero bueno, que Galloso vai morrer,
e Touriñán vai presentar o lugar. Home, pois eso sería... Con Pedro Banadí. Pero... Justicia divina. Pero, é dicir, ou el ou Roberto Vilar. Pero Roberto Vilar, coño, xa tengo das tardes que lleva aí de puta madre. Tengo o Land Rover, coño, pues non vai coller aí 3 programas. Con Marcos Pereiro. Roberto Vilar Bolaño, non? Refires? Sí. Tiña todo escrito, Teño todo... Está todo documentado. Eu tamén, teño todo escrito aí. La puñetera la luz. Sí. La puñetera la luz. Bueno, pois entramos en sección conspiracións. Por favor. Por favor. Eu pensei que xa acabábamos, pero quedan conspiracións. Sí, señor. Pois... Claro, sei. Tedes algún tema de conspiracións? Home, pois, que estás poñendo, iso que está soando é... Violadores del verso. W, ¿no? W. Sí, W. Bueno, pois se escoitas W del revés... I love... Pois sale M, que é de Will of Touriñán, en inglés. En inglés. Oh my God. Bueno, conspiracións que esta semana. Nos fumigan. Pois eu verdade, flipei co tema do teléfono que dicías outro día, porque onte estaba falándome Flora dunha serie que se partiu un pouco con ela, que é malísima, que se chama 365 DNI, que sale un tipo, estamos falando do tipo, mira que chulazo, porque é unha especie de sombras de Grey, pero polaca, cuidado, sombras de Grey polaca. É un italiano que é un chulazo que fai así como de tal, entón estamos partindo poder. E hoxe, no Instagram, sale como recomendación, sabes que che mete de vez en cando Instagram, méteche o Instagram do tipo. Pois, hoxe veo un amigo meu hasta aquí, hasta casa, e faloume de un dron. ¿No? Dixo, joder, falouse aquí na casa dun dron, ¿no? De, hostia, e ainda dixen, joder, molaba o Mavic este pequeno, tal. Pois, tío, 2 horas máis tarde, en todos os anuncios do ordenador tiña o dron. Tiña ese dron. Si, tamén, o malo que aquí xa busquei eu, que me quero mercar un volante destos de simulación para cal vas pillar, joder, cal vas pillar. Espera, para un momento. Abrimos sección. Recomendádeme, claro. Joder, pois eu creo que o G27, non sei o novo, o que vai despois, non sei se será chamar a G29. Eso é unha puta pasada, o de Logitech. Ese é unha maravilla. Xa maravilla, non sei se o chat ten outra recomendación, pero eso é... E pois teño que comprar un xogo de coches, non? Home, sí. Pero espera, Pedro. No, eu Pedro, en que vas a xogar? No PC, non sei. Na rúa. No cine. Non quería comprar unha Play tampouco. Joder, non hai ningún xogo de PC que me permite fazer. Tes aí o Forza, e depois hai outro que non me acordo. Hai outro que son 2 palos que ten... Sí, o ping-pong. Forza. Ahora non me paran de salir anuncios de simuladores. Sí. Bueno, pero é que eu recomendaría que te colleras, pois, se non queres unha Play ou unha Xbox. Pero solo para isto. Sí, claro. Sin duda. Porque seguro que non tes un ordenador aí moi potente como para que che tire dun simulador de coches aí un pouco decente, porque para que queres un pedazo de volante se depois o que a resolución vai a ser unha puta mierda. Se non ten... Vale. Pero é que de verdade, se vos pedirei consejos. Joder, eu non vos enseño o meu ordenador. Mira, vou enseñar o meu ordenador, tío. A ver que se ve. Mira. Hostia, un ordenador de gamer. Joder, esto é como fago, así, é unha... Con un milenario, non? O sea, esto, madre mía. Non, pero xa, cando tes ese tipo de cadeira que estás, que pareces Carlos Sainz,
Ese tipo de mesa indica que pasas horas aí tocando. Isto é unha silla de gamer, como Dios manda, tío, para estar aí, joder, claro. De gamer. Ten un toque tamén os novos banquillos dos estadios de fútbol. De Riazor, sí. Verdad, este Recaro, non? Unha marca así, unha marca de... Bueno, pero esos son de coches, de vaqués. No, pero ahora aquí, joder, hai sillas de Stop Lap, esos son... Oye, pois ides flipar como nos fumigan nesta casa. Madre mía, estamos aí a voltas con a piscina que temos aí e tal. Bueno, hai problemas de filtración da depuradora, ca limpeza e tal, entonces hai un artilugio que se chama... Quizás sean unhas forzas extraordinarias da naturaleza, non? Sí, totalmente, é un artilugio que chama unha barredera, non? Unha vasoira, vaya, basicamente, que terá que enchufar aí a un conducto no que por aí vai succionando toda o lixo que vai aí acumulando a piscina. Entonces, falouse moito de succionar esta semana nesta casa, entón a mí só me aparece o Satisfy. Es verdad esto que estoy a decir, hombre. ¿Cómo sois los gallegos? No me hacéis siempre caso. Eu teño un colega que ten unha piscina que... E o tipo, pois, gustalle moito tirarse en bomba, non? É un apasionado de tirarse en bomba. Solo lle parece versenal. Pero fixo el a piscina e entonces, joder, sabedes eso das forzas neumáticas, non? O sea, ti exerces forza aquí nesta auga, pero a auga, se non sale deste vaso, hai dos vasos comunicantes e sale por outro lado, non? E entonces fixo a piscina él, pero así, bueno. Entonces, cando se tira en bomba, tivo que deixar de facelo, porque cando se tiraba en bomba, salía lle auga polo váter. Salía lle auga polo váter, bueno, porque estaba todo comunicado erróneamente, porque, joder, non iba tal, pero sí, por algunha razón, a auga, e salía lle auga e isto é certo, isto é verídico. Con caquita. Desatascaba, vamos. Sí. Cando tuviera o váter atascado, tirabas en bomba e bomba. Sí, porque, bueno, entraría auga no bote sifónico e entraría, pues, que sei, como que coño era pasado. O bote sinfónico. O bote sinfónico. Qué maravilla. Bueno, chicos. Pasar así un jueves para un viernes es maravilloso. Es maravilloso. Bueno. Bueno, pues nada. Vamos a... Hay que ir pechando. Sí. Falando outro día ca miña nai, díxome que saímos todos moi guapos, bueno, joder, hostia, eso que é verdad que... Oye, hai que darlle un aplauso a Ángel, que se agobiou. Estaba aí. La verdad que sí, Pero mira, sempre empezamos mal, pero acabamos... Dixo Nacho Vidal, ao final sale todo. Dijo el niño polla. Dijo Jordi el niño polla. Os vi cos a túa nai, é unha tipa que ten moi bo gusto, é unha vista cojonuda. E despois, o sea, tamén outro recado que nos mandan, bueno, a ver que comentan do programa de semana, eu enviei por motu propio, que é un xogador romano de fútbol, motu propio. Un momento. Mandei o programa a TVG. Está encantado. Este noso. Pasa que non lle acaban de encontrar sitio na parrilla. E dixen yo, aí ao dos criollos que da ver. Tontería. Que tontería máis rica. Creo que ahora teñen este novo que nos pille revolando, se non metíanos a nós, Sí, tínhamos o hueco feito. Dixo, ahora saberás mañá que empezan a sair no móvil anuncios de... Bueno, non sei se ainda queda xente por aí.
Espera un momentiño, que tengo aquí un mensaje de Touri. Di Touri que Fede poña o móvil en horizontal. Sí, pero tivemos un pequeniño erro aí para entrar e entonces, pois... O sea, se iso é todo o que ten que decir Touriñán, te vai a tomar moito polo cu. Bueno, chicos, pois nada, pois eu eso... Eu penso ben que rematemos aquí, non? Con esta homenaxe a Nesta humilde homenaxe, que humilde, tampouco... por favor. Humilde. Non queremos tirar máis... Vamos... Poderíamos dicir máis cousas, pero máis claras son... Todo o que se dixo, pois, penso que resume un pouco todo. Incluso para a semana podíamos facer un We Love Touriñán 2. Pero eu esperaría un pouco, porque pero a xente tamén, joder, pois que analice un pouco todo isto que falamos, non? E que, pois, aí a un tempiño, pois, metemos outro. Non sei se a xente... Como fan na TVG, que van espaciando tamén bastante. Sí. Eu faría esa, vamos, pensando no futuro, para que nos compren o programa noutras cadenas, I Love Jordi el Niño Polla. Tamén. Sería moi bonito, porque fixeron unha homenaxe en Chile, aparece como unha das víctimas do COVID. Hai varias imaxes de xente como saiu vestido de médico e houve ese bulo de que era... Non sei se é que se usa moito... Hai esa tendencia de crear bulos con eso. Sale Jordi, el niño polla vestido de médico. En Chile pensaron que era verdad, que era un médico que foi a China polo COVID e que morreu. E que fixeron unha homenaxe. Pero é algo bastante usado o de usar actores porno para facer ese tipo de noticias. Eu vi varios con Mia Khalifa, que é unha actriz, e tamén a usaban como, pues esta mujer es universitaria e non sei que, non le dejan trabajar de non sei cuánto, sabes? Bueno, pues é un bonito final, de verdad que grazas. Sí. Di aquí Touriñán se o podemos poñer un pouco máis cedo. É que hai uns chavales que están antes que nós en Instagram facendo unhas movidas e non é por eles, por non pisarles. Pero non é por eles, pero senón... É que eu salo as 11:30 da finxa, chegar a casa... No, e parte, mira, aquí temos 14.000 personas, non terían público, eses chavalitos, entón, pois, joder, mellor que a xente está, é boa hora, é moi boa hora. Bueno, chicos, pois vémonos. Enorme. Outro programa máis no que sentamos precedente sobre como hai que facer as cousas en internet. Sí, tío. Sobre como se traballa e como se tratan os temas, sobre todo. Os temas e como somos valientes a hora de... Eu creo que sí, que hoxe fomos moi valientes, tío, dicindo as cousas que dixemos, falando sin tapuxos. Mais unha vez estamos a adiantarnos. Eu creo que o noso tempo. Mais non che podemos facer, a verdade é que... Mais unha vez estamos a adiantarnos. De verdade, grazas, chavales. Esperar un momento, por Dios. Esperar un momento, por Dios. Dios mío, ahora que eu vou meter unha música. Está un cargador, se me está acabando. Sí, a xente que vai marchando xa, vale? Isto ahora xa non é programa isto, vale? Isto xa. Aí está. Live my day as if it was the last. Live my day as if there was no past. Doing it all night, all summer. Doing it últimos de Filipinas. I'ma dance my heart out till the dawn, but I won't be done. Todos os xoves a medianoite. Marcos Pereira, Federico Pérez, Osvaldo Ligón e Pedro Brandarín. It was a rush, but I gave it up. It was a crush. Now I'm mad, I wanna say too much, but
subidón. Bueno, hasta semana que Gonna spend it like no other. It was a crush. I kept saying I'ma stay in touch, but that thing